Imos coa información deportiva. O Atlético Oleiros xogará a vindeira campaña na segunda autonómica. O club da parroquia de San Martiño acadou o seu segundo ascenso de categoría nos seus 47 anos de historia. O cadro dirixido por José Antonio mostrou unha gran superioridade durante a fase de ascenso, a que logrou cunha xornada restante por disputar. Un dos equipos históricos do concello de Ribeira volveu a dar unha alegría a todos os veciños da zona. É o Atlético Oleiros, fundado no 1975, e que o pasado fin de semana logrou o ascenso de terceira autonómica á segunda. O conxunto de San Martiña venceu na penúltima xornada da fase de ascenso ao Santiso por 7-1 e consumou deste xeito o seu salto de categoría cunha xornada restante por disputar. Trátase do segundo ascenso en toda a súa historia, o primeiro que foi fai máis de 10 anos, curiosamente tamén da man dun dos grandes artífices deste recente éxito, o seu adestrador José Antonio Santamaría, que ten cualidades e xestos de outra categoría. O técnico recoñeceu a dificultade da tempada. A tempada foi larga e dura, moito traballo e complicada. A terceira foi unha liga de moito nivel este ano, moitos equipos vos quedaron ou quedarán sin ascender, e foi duro, pero ao final logrouse. O paso do Atlético Oleiros pola terceira non foi sinxelo, xa que a pesares de rematar finalmente como segundos clasificados, durante o transcurso da fase regular houbo momentos nos que parecía que o ascenso sería moi complicado. Sen embargo, a paciencia e o bo traballo fixo posible o éxito. Sí, vou dicir que en todas as ligas sempre todos os anos hai altos e baixos. E nós, tuvemos altos e baixos, estábamos un pouco enfocados tamén a fase de ascenso, porque non subía ninguén directo, entonces eso tamén relaja un pouco. Outra condición foi que o equipo era todo novo, había que adaptarse, e cando nos fomos adaptando o equipo mellorou, e despois terminou de mellorar moito cando nos reforzámonos ben para a fase de ascenso, e despois todo foi sobre rodas. José Antonio Santamaría non se esconde e asume que o ascenso era un obxectivo que tiñan marcado desde un primeiro momento. Nas anteriores tempadas a piques estiveron de conseguilo, pero nunha ocasión o fair play deixounos fora. Sin lugar a dudas, leva uns anos sendo o cuarto ano, a cuarta temporada que estou aquí, a cuarta fase de ascenso que disputamos. Este ano todo foi normal, quero dicir que as outras tres anteriores, chegando á fase de ascenso, sempre tuvemos problemas e sempre había cousas que nos poñían trabas para non competir da mellor maneira posible. E non quedámonos ás portas as tres temporadas anteriores e esta tocou. A clave do éxito dos equipos dirixidos por Santamaría é a súa capacidade para dirixir un vestiario, no cal antepón o grupo humano ao futbolístico. E aquí neste equipo procuramos antes de nada convivir moi ben, ser unha familia, levarnos todos ben, e despois de que temos logrado eso, despois pasamos á parte deportiva, porque entendo que nestas ligas, se non tes eso antes, a parte deportiva non funciona. E sí, moi contento ca xente toda, con todos, tuvemos os nosos problemas, como a todos, e as nosas cousas, pero moi contentos con todo. A plantilla portouse moi ben, e facemos unha piña moi boa, un grupo humano genial, e iso foi o que nos levou ao éxito. Este Atlético Oleiros non se podería entender sen a figura de Pepe Camián, un home vinculado ao club desde que ten uso da razón e que mantén a ilusión intacta desde o primeiro día que se uniu ao Deporte Rei. Estou, desde que era pequeno, estou aquí no Oleiros, vivo con moita intensidade. Este ascenso levamos moitos anos buscando e ao final conseguímolo, que era o que tiñamos este ano en mente, ascender outra vez a segunda. O ambiente que se viviu na parroquia de San Martiño na fase de ascenso recordou esas grandes tardes de fútbol en tempos anteriores. Camián quixo agradecer aos afeccionados que se volcaron co equipo sénior nos momentos clave. A afición volcouse, a afición, pais do fútbol base tamén nos animaron un montón, que tamén apoiaron a conseguirmos este ascenso, que sabe que era unha cousa moi importante para o club, que levamos perseguindo, e si, darlle as gracias a todos. Para sacar adiante un club humilde como este Atlético Oleiros fai falta moito traballo, algo que recoñecen desde a directiva. Somos poucos recursos, é un club pequeno, somos poucos a axudar tamén, pero entre entrenadores e colaboradores que temos e tal, vaise conseguindo levantar avante, con moito traballo, pero é complicado porque é un coste económico moi grande, hai pouco axuda e temos que traballar moito, entre cantinas, rifas e cousas desto que é do que sobrevive este equipo. Tamén temos algún patrocinador que tamén nos axuda algo.
Tras o ascenso logrado, Pepe Camián, baixo a súa humilde opinión, considera que deben ser realistas e tentar asentar o proxecto, pero sabendo a dificultade que supón para un club así conseguir axudas económicas para seguir crecendo. A idea que temos é a ver se pode mellorar o proxecto, xa nós sempre que podamos escalar vamos a intentar escalar. Agora tamén temos que ter dous dedos de frente que somos un club humilde e fan falta generar cartos donde aquí non é fácil conseguilos. Entonces todo irá sobre a marcha. Este está a ser un ano exitoso para o Atlético Oleiros en canto a club, xa que nas categorías base tamén se está a facer un gran traballo. De ser verdade, estou moi contento cas categorías base deste ano, en cuestión entrenadores de maravilla, en cuestión pais de maravilla e os chavales portándose de maravilla. Foi un ano, a decir verdade, moi bo en ese nivel e os logros deportivos tamén no fútbol base eu penso que nos van chegar se seguimos desta maneira traballando. Que eu, a ver, a parte de ser un club sempre dicen, temos que ser unha familia. Somos un club humilde, pero a parte deso somos unha familia que sempre estamos aí tirando do carro e, bueno, se che volvo a repetir, este ano moi ben no fútbol base, tamén os pais, bueno, todo. Moi contento, foi un ano para nós moi bo. Pepe Camián aproveitou a súa intervención para agradecer a todo o que rodea o club, tanto colaboradores como a xente máis cercana. Sí, agradecer a todos a afición, socios, colaboradores, entrenadores, moi contento este ano con eles, con todo desde arriba hasta baixo, traballaron como descosidos, e, bueno, este club ten que ser así, senón non hai outra maneira de levar avante. Este ano 2022 quedará marcado na historia do Atlético Oleiros como un dos cursos máis memorables da súa historia, un equipo humilde que a base de traballo durante todo un ano houbo facer dos directivos, unido ao continuo bombeo dos xogadores e corpo técnico nos adestramentos, lograr un ascenso de categoría e gañarse o cariño de toda unha parroquia que volveu a vibrar cos seus na Santísima Trinidade.